Muy buenas tardes, estamos de nuevo otra vez por aquí, acompañados de máis artistas galegos. Hoxe, bueno, como xa estaba anunciado nas stories, vainos acompañar a SES. Antes de nada, pedir desculpas porque na historia de presentación que había colgada antes, puxen un último disco, era último álbum era Rabia Silencio. Último álbum en realidad de liberar as arterias, así que mil disculpas. A ver se está por aquí xa. Para poder comenzar a hacer las preguntas que queiramos. ¡Boas! Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal le vas esto de estar pechada 24 horas? Ben, muy parecido a cuando edito os discos, cuando grabo. Bueno, una de las preguntas que mandaron muchísimas de ese estilo, si estás aprovechando este pechamento para componer o para inspirarte a hacer nuevos temas. Sempre fago novos temas, sempre estou compoñendo. Non son unha persoa metódica, nin preciso de supeto estar encerrada para iso. De feito, compuxo un pouco, estou máis adicándome a cuestións bastante máis prosaicas, porque hai moito que limpar e moita merda que recoller. Pero é que de súpeto pode vivir unha inspiración e, que sei, dormindo ou nun momento que non me sento e o fajo, senón podo facer un tema un día nunha cafetería, outro día nunha furgoneta, outro día nun hotel, outro día, sabes o que quero decir? Falando estas semanas con máis xente, non, do mundo, pues eso, da música e tal, están dicindo que está custando bastante o tema de compoñer nesta situación, que non se sinten nada cómodas, pues, para eso, elaborar temas ou inspirarse a debuxar, que está sendo como difícil, que a circunstancia non é bonita. Supoño que, claro, teñemos os motivos. Dime, perdón. Vou xa empezar a poñer unhas preguntiñas que foron mandando a xente a través das historias. Se me ves que estou lendo e que realmente estou lendo todas as preguntas que mandaron. Ti, aparte de ser cantautora, eras ou es profe de galego, pode ser, filoloxía galega. Bueno, son filóloga, non profe, porque os filólogos necesariamente non teñen por que ser profes. O sea, neste caso a mí gustame a docencia porque eu son unha docente vocacional, pero a mí o que máis me gusta é a investigación. Quero decir, tanto na filoloxía como na antropoloxía, para mí o traballo ideal sería a investigación. A docencia está ben, é unha salida moi interesante. Eu fui docente moito tempo de música e baile tradicional, pero como algo que... Eso é algo que se leva, sabes? Non se estuda. A persoa que lle gusta ensinar e aprender. E a min son procesos que me nutren un mogollón, porque ademais ensinar é aprender. Dúas veces, non? Pero non creas que... O sea, non son profe de galego, son filólogo. E iso condiciona a miña forma de ver a vida e todo eso como a súa disciplina pues, que dominan. Es da Coruña, Coruña City, se non me engano. Bueno, eu realmente son polígono, eu son un polígono del Viña, que non é exactamente o que a xente entende por ser da City, porque si son da cidade, si me criei na Coruña, si me criei nun entorno español falante, se iso é ao que te refires, pero nun polígono, cunha situación socioeconómica moi precaria, con unha marginalidade moi ampla, con unha poboación de ciganos prácticamente do 50% en relación á poboación de pallos, con moitísimas consecuencias visibles do que foi o problema da drogadicción nos anos 80, nos que eu nacín, e as consecuencias posteriores, e tamén de do que foi o narcotráfico que estaba totalmente presente no meu barrio, porque eu son del Viña e está ao lado do Birloque e todo eso. Entón, sí, son da Coruña, pero non son do 15.004. Da outra Coruña, por decirlo así. Sí, porque na Coruña hai coruñeses e coruñentos.
É Sí, que hai un... e habemos, o sea, eu vivín a marxinalidade, era unha nena de barrio, de barrio, dun barrio en que a xente era obreira, viña do rural, e a xente, no meu caso, son filla dunha persona que se quedou viúda con 28 anos, polo tanto, dunha situación moi precaria, dunha muller que traballou literalmente durante moita parte da miña infancia, de luns a domingo, ambos incluídos. Sí. Polo tanto, todo eso de son da Coruña e tal, cando me digo ese rollo, son da Pijo, eu entendo que existe, pero bueno, a miña vida e a vida no meu barrio é máis parecido ao que pode ser calquera persona de Vallecas que unha persoa de este de eu non son de, como se dice, de Juan Flores. É que hai un prexuízo super feo cara a Coruña, e bueno, cara toda a contorna da Coruña, que non se fala galego, que ali a xente non fala galego e que se vas ali non vas a escoitar galego, non? É un prexuízo que incluso o dino xente que apoia o galego está sendo contraproducente porque estás denostando a toda esta xente que fala galego na Coruña. E unha das preguntas que che mandan é se falas galego ca tua familia ou só falas ti. Non, eu falo galego con todo o mundo. Sempre. Falo español se vou a España, falo inglés se vou a Inglaterra, ou falo español se vou a Hispanoamérica, pero en Galiza só falo galego con todo o mundo. Só galego con todo o mundo. Ah, non ser que veña unha persoa que non me comprenda. Eu fui criada en español aos 17 anos que eu digo cambio, ademais foi unha historia moi moi chula porque eu lle dixen a miña nai: "Mamá, eu a partir de hoxe non vou falar nunca máis español." Miña nai riuse de min porque claro, son unha filla, e unha filla para unha nai é un cajallón, sempre é un bueno, tal. Pero foi unha das cousas, fíxate que estou aquí poñendo isto para que tal. Foi unha das cousas que fixo como que me gañase moito respecto da miña vella, non? Porque despois dixo: "Esta non vai de farol, vai en serio." Sempre houve como un desfase entre o que eu me consideraba a mí mesma, porque miña avoa era galegofalante, absolutamente toda a miña familia era galegofalante, porque, como che digo, eu son orfa de pai desde moi nena, meu pai era fillo único, polo tanto, a única familia que teño é a de miña nai, que é bergantiñana, e que era íntegramente galegofalante, íntegramente. Entón, cando eu estaba na Coruña e de repente todo o mundo comezaba a insultar, porque eres un cateto, eres de la paila, eres de la argolla e tal e cual, eu entendía que me estaban insultando a min, en tanto en canto estaban insultando a miña avoa, a meus primos, a toda a miña familia. E empezou a darse dentro de min como un debate interno en que eu sabía que estaba sendo incoherente. Sabía perfectamente. Porque eu, por exemplo, cando digo aló, digo a miña casa, a nosa casa, a casa dos avós, non se me ocorría falar outra cosa que non fora galego, porque o bacile que me caía xa era criminal, xa de primeira, non sabes? Entón non se me ocorría. Bueno, cheguei ese momento e din o cambio. E o que máis me sorprendiu é que ao inicio vacilaronme moito, é duro porque eres un adolescente, os colegas vacilante, a familia vacilante e tal. Pero cando pasas ese tramo, por eso eu animo a todo mundo a facelo, o que gañas é un respecto brutal e sorprenderíaste da xente que dá o cambio contigo a raíz de que ti o das, non? Os meus amigos son monolingües prácticamente todos e non o eran, miñas irmáns e non o eran. Por qué? Porque eu nunca lle dixen nada a ninguén do que debía falar, nunca. Pero que a única maneira de que a xente faga o que ti entendes que está ben non é decirlle o que ti entendes que está ben, é ser o que ti entendes que está ben. Entón, eu limiteime a ser o que eu entendía que estaba ben, o que sucediu con iso, é que moitísima xente despois pois tamén dou o cambio e tamén a miña familia era galegofalante toda. Pero parte dela, como miñas irmáns pequenas, que eu son a máis vella, non o eran antes de min, non? Seguramente haberá agora mesmo moita xente que nos esté escoitando que estea neste pasiño, non, de trocar a lingua e convertirse en neofalante, non, ser galego falante totalmente. E con estas palabras, pois pues, estou segurísimo que como que das unha forza, estás animando a estas persoas, pero para min que tamén aparte de ser cantante, bueno, cantautora,
tamén é como un símbolo para moitos, para moitas persoas. E, por exemplo, falo co tema do feminismo, que eu creo que eres, pois iso, ao mellor un reflexión de mirarse para moitas batallas que hai de moita xente. Non sei se ti te consideras ou te ves tamén así. No, non me considero nada. Pero quero dicir dúas cousas. Unha, a raíz do que dixe antes, que parece, a xente que estea facendo así me gustaría dicir unha cousa. Moitas veces hai como un ataque, non? A xente neofalante. Bueno, porque se nota que nunca falaches ou se nota que tal. Non, tío. Non só non é ninguna vergonza ser neofalante. É a hostia. É moito máis que ser galegofalante espontáneo. Porque eu teño moito máis mérito, non porque sexa eu, por ter sufrido o que sufrín, e a pesar de todo manterme na idea correcta por unha cuestión puramente ética. Ética. Ética e non só a nivel filosófico, senón de amor, tío, de algo moito máis simple, moito máis primario e moito máis humano, que é non avergoñarse de quen é estas persoas que és. Miña abuela era analfabeta, non sabía ler nin escrever, e non tiña as ferramentas que eu teño para dignificar a súa condición e a miña condición. E podo permitir que te rías de min, dela non. Dela nunca. Nunca, porque entón, como dice la outra, mato. Non? Entón, grazas e a miña admiración a todos os neofalantes e as neofalantes, porque sodes a hostia. Sodes aínda máis que os que o conservan sendo galegofalantes espontáneos, porque aínda non tedes a fonética acollida, porque se nos ve, porque se nos tal, e aínda así, seguides aí. Sabes que hai máis que ser olímpico, ser paralímpico. Eso hai. Entón, eso por un lado, que eso de que se avergoñen, cero. Todo o contrario, tío. A miña admiración, ser un revolucionario, no, a día de hoxe, onde todo se ridiculiza, menos el puto dinero, onde todos os esforzos se ridiculizan, onde o amor se ridiculiza, onde a dignidade se ridiculiza, onde a ética se ridiculiza. En min non cala ese discurso. En min non cala ese discurso. E eu admiro profundamente a todas as persoas que o fan. E sei o duro que é. Por lo tanto, que non se deixen contaminar por discursos estúpidos. E o importante sempre é na peli esta de Todo sobre mi madre, de Almodóvar, hai un momento que me pareciu super fermoso, que cando Antonia San Juan fai un discurso, non? No momento en que Marisa Paredes vai a buscar a Candela Peña, entonces ela queda no teatro, e hai moita xente que non sabe, pero ese discurso foi unha improvisación que Antonia San Juan fixo, ¿no? Sobre a súa propia transición de un XY, ¿no? A unha muller XY, ¿no? Entonces ela fala, entonces empeza dun sitio moi gracioso dicindo las tetas, 25.000, la mandíbula, non sei que, empeza dicindo todo isto e ao final acaba dicindo porque una é máis auténtica cuanto máis se parece a lo que ha soñado de sí misma. E eso é certo. Sí, eu traballo para ser o que soñei de min mesma. E os cambios que das definente, pero para ben, non para mal. E outra cousa moi importante, e é que se non actúas como pensas, vas a acabar pensando como actúas. Por lo tanto, debemos intentar actuar como pensamos. E se o lógico é que pensemos que vivimos de familias humilladas, vilipendiadas, explotadas pola súa condición de galegos, que a día de hoxe o dicionario da Real Academia Española segue aceptando tonto como galego como sinónimo de tonto. E a xeración nosa dos 80 para diante, que tivo acceso aos estudios, que a grande maioria de nós non ten unhas, dúas, tres, catro licenciaturas, estudos superiores, másteres, doutoramentos, nós somos quen temos, cuidado, a obriga de facerlle xustiza a todas as persoas que foron maltratadas, aos nosos pais, aos nosos avós, a xente da que se riro. Eu non son unha ignorante, non o son. E non vou a permitir que a miña lingua sexa sinónimo de ignorancia, porque non o é. O que é sinónimo de ignorancia é deixar morrer linguas, é avergoñarse do que un é. Eso é sinónimo de ignorancia. E non me vou a guiar por o que dicen cuatro señores que non son máis que tontos a las tres. O que me vou guiar é pola miña lealdade e polo meu criterio, que son unha persona que tiene dous fotos de carné para un carné da biblioteca. Non do Mato Grosso, que é o único que aplaude esa Amancio Ortega por darnos un poquito de lo que nos roba. Eu non sei se a xente que nos está escoitando, pero
Ti dixeches que gustaba o tema da investigación e que a docencia, que eu creo que naceches para ser mestra, ches. En plan, teño o corazón a mil, estaría caladiño escoitando todo o tempo, non faría preguntas, só que falases. Mestra é unha profesión moi bonita, eu fui mestra moito tempo, e sobre todo o máis bonito é ver a xente aprender, tío, porque te sintes tan, joder, tan feliz por veros aprender. Sí, a verdade, me gustaría, teríame gustado ser mestra. No, no son, pero teríame gustado. Ahora, despois destos vídeos, teria que volver para un churrasco. Preguntaban, que mandaron unha chea de preguntas, e pues claro, espérate, despois... que falo máis que Dios, dime. É que despois para topalas é terrible, porque claro, están desordeadas, eu levas, pero agora para buscalas, pois mátome por aquí. E unha das preguntas que che mandaron é posiblemente, se son a persoa que estea interesada, ou mellor, en estudar filoloxía, a ver se atopo, isto, que che pareceu a carreira de filoloxía galega? Mira, en xeral, as carreiras están mal enfocadas en xeral. E é unha cuestión, un problema do sistema universitario, non das titulacións e tal. A carreira encantoume, igual que me encantou a antropoloxía, porque a mí me apaixona a filosofía. Que me pareciu? A min pareceme que o saber non ocupa lugar e que todo o que aprendas vai formar parte da túa vida sempre. Creo que eu son que aínda que eu non traballe do meu, en realidade sí, porque todo o que eu aprendín, todo o que eu consumín estudando filoloxía, tanto a nivel lingüístico como a nivel literario, influíu moito na miña forma de ser, moitísimo, na miña forma de ver a vida, na miña forma de escribir. Entón, que me pareciu? Que podería estar mellor enfocada, que podería haber un mellor profesorado, que donde hai burocracia hai prevaricación. Chúpanse mijas no Congreso, nas universidades, hai enchufados en todos os sitios. Se a pregunta é tendenciosa, como supoño que será, e comprendo que o sexa, podería ser mellor, sí. Pero tamén é certo que, mira, eu iba a clase de vez en cando, debín ir a 4 clases en toda a puta carreira. Entón, en realidade, é o que me nutrín da bibliografía. Para min foi maravillosa porque lín autoras e autores que me ensinaron a pensar. E despois a ineptitude, mira, se os lúcidos que por desgracia nacen lúcidos tuveran que desprezar as cousas por los 4 ineptos que están en determinados postos, joder, pois entonces daste conta. Claro, que hai cousas que poderían estar mellor, sí, pero a carreira como tal, os estudios como tal parecenme enriquecer, super nutrientes. Tamén porque estaba buscando preguntas, como ves a situación do galego? En plan, e máis concretamente preguntaban dentro da mocidade, ti detrás dos teus concertos vai un montón de xente nova, xa o falates antes, non, a tua visión do galego, da tua familia, como chegou a ti, pero como ves actualmente a situación? Mal. Sobre todo na xente nova, non? Na xente nova mellor, hai un repunte importante dos galegofalantes conscientes, pero o problema é que o groso dos falantes estáse perdendo, é dicir, os galegofalantes espontáneos minguan a pasos axigantados e precisamente eso fai que os galegofalantes conscientes sexan aínda máis vehementes, aínda máis, que teñan aínda máis argumento, obviamente. De aí a que iso vai a salvar a lingua? Non a vai salvar. É dicer, é moi simple. Calculanse que morran 14 linguas anualmente. Eso de que as linguas non morren, non sei de onde saque a peña, non sei de onde saca a peña iso, pero a historia é que é mentira. É dicer, nos anos, no primeiro terzo do século XX, o gaélico era unha lingua viva. A día de hoxe, é unha lingua que se usa para poñer nome aos pubs. E iso é o que vai ser o galego en 50 anos, como moito, como moito. E é moi simple. Cando eu tiña 15 anos, hai exactamente 17 anos, eu teño 37. Non, moi mal. Que mal acabo de calcular, joder. A mí non me preguntes que eu de números mal, mal, no, mal. No, no,
No, 15, 15, 30, 30 máis 7, sabes? Entón serían 23 anos. Hai 23 anos, ou 20, 22 anos, hai 22 anos, eu tiña todos os meus primos eran galegofalantes. Todos. Oxe, non. Ese é o único que sei. O único que sei é que cando iba a Carballo, todos os nenos falaban galego. En Cerceda, todos os nenos falaban galego. Todos os nenos falaban galego. Oxe, non. Entón é moi simple. É que é un cálculo simplísimo. Se se quere facer, se se quere facer e se se quere ver a realidade. Pero ti podes dicir, no, eu non son alcohólico. O primeiro que eu pola mañá é unha copa de caña, pero non son alcohólico. Lo dejo cando quero. Pero en realidade, a situación é simple. E o último estudo dice que o 18% dos nenos usa a lingua. Hai 30 anos era o 80%. Entón, a ti que te parece? Se nos presentásemos esas porcentaxes, borrando con típex o concepto, simplemente son as porcentaxes. Que che parece esa evolución? Malísimo. Entón, non hai máis preguntas, señoría. Iba a che fazer unha pregunta, creo que a pregunta do millón, como podemos solucionalo? Con cambio político. Só iso nos pode salvar. Non hai outra, pues, outra maneira. O aparello estatal é un aparello que está feito para protexerse, para perpetuarse. E nós formamos parte dun Estado que non é un Estado federado, nin que recoñece a multiculturalidade, nin o plurilingüismo. Non somos Suiza. Entón, dentro de que existen competencias autonómicas que nos poderían salvar, hostia, pero mira quen temos no poder. Claro, efectivamente, poderíamos, se existise unha persoa no poder que non odiase a lingua galega, que non odiase a idiosincrasia galega, que non odiase a identidade galega, que é Alberto Núñez Feijóo, é un hater del gallego. Gustavo, é para poñer agora facer un deseño con Feijóo hater do galego, Claro, entón, outros vendrán que, bueno, me harán, porque nós pensábamos que Fraga non daba morrido, e o a día dos poñen un respirador, que mira que andan escasos, e poñelo a Fraga, porque outros vendrán que, bueno, me harán. Entón, que fai falta? Mentres teñamos este goberno, imposible. E aínda, habendo un cambio de goberno, difícil. Mandaban preguntas tamén así, moi cargadas políticamente. Non as quería facer porque, bueno, a mellor pero, claro, como abriche esa veda, eu xa tamén me animo. Non hai nada que dejar, eu son transparente. unha das preguntas que facían era se vías posible que houbera, agora temos, cando pase isto que está a acontecer, imos ter eleccións a Xunta, ao Parlamento Galego. Ti ves que é posible un cambio? Ti, a mellor, tes esperanza? Eu penso posible un cambio, pero espero que ese cambio se xestione ben. E que se xestione posicionándose orgullosamente na defensa da lingua, orgullosamente na defensa do rural, orgullosamente no sector primario no que nós somos multimillonarios. Orgullosamente na defensa que mentre os nosos gobernantes sigan asimilando o discurso cosmopaleto de que rural é sinónimo de ignorancia ou de precariedade ou de vulgaridade, en vez de tratarlo como tratan os irlandeses e como tratan a maioria das comunidades do norte de Europa, que, miren, nós somos ricos no sector primario, nós somos ricos na pesca, somos ricos na agricultura, somos ricos na enerxía eólica. Nós non lle debemos nada a España, España debenos moito a nós. Entón, se entendemos iso, se entendemos que somos persoas cunha cultura propia, que iso non significa desprezar as demais, significa ser conscientes da nosa autenticidade. Se somos conscientes de que a nosa lingua non é algo do que nos teñamos que avergonzar, senón aprender máis sin olvidar a nosa. Se iso se fai desde esa consciencia, e se fai sobre todo desde o orgullo, tío, que lle faltou sempre aos gobernantes que teóricamente defendían Galiza, que non lle faltou aos vascos e non lle faltou aos catalans, e aí están, por eso están, por algo están. Se non se aspirase un PSOE galeguista costumista, ao mellor facemos algo. Vinche nunha entrevista que fixeches a un medio digital, ao Salto,
Co titular era Maluma, tamén un cantautor político. Iba por esa liña, non me lembro exactamente, pero decías que claramente o é, pero pois dunhas ideas que, bueno, son un pouco retrógradas e nada Quizá nas das que antípodas propón. das túas ou das miñas, pero son Sí, ideas políticas. pero Vale. fai política nos seus temas. E Ti, por logo, pero exemplo... pregunto, que non é político? Ta, chegamos a asumir, darlle carta de natureza ao neoliberalismo e decir, non, lo político é todo o contrario ao hexemónico, non. O hexemónico é político, o disidente é político tamén. Polo tanto, tan político é un señor que defende o patriarcado, o neoliberalismo, o antropocentrismo, como unha persona que defende o contrario. E isto é moi simple, porque o humano é político, sempre. Sempre. Entón, non é unha opinión, é un dato, é un axioma. Entón, eu son política. Eu sempre digo, a mí canción protesta eu non fajo, eh? Eu non fajo eso. Non No, sei, no, no, eu non a pero fajo. casi, casi. Para moitos se pode chegar a ser unha forma de protestar cos teus temas. Pero mira, hai unha anécdota moi boa de Silvio e de Pablo Milanés, que o día que se fixo, fíxose o primeiro festival de la canción protesta latinoamericana, ¿no? E entón colle chama a Silvio a Pablo e dille, oye, Silvio, te han llamado para el festival este? Dice, sí. Dice, pero dicen que es de canción protesta. Dice, sí. Dice, pero tú haces canción protesta. Dice, no. Dice, pues yo tampoco. Y dice, ¿y tú qué vas a cantar? Dice, yo lo de siempre. ¿No? Entón, a mí gustame moito máis, como dicen en Portugal, canción testimonial, ¿me entiendes? É que non se confunda ser cronista dunha realidade ingrata con ser protestona. Porque sempre dixo, vamos a ver Maluma andando por aí pola Costa de Caión e caemos, e chora máis Maluma que a min e protesta máis Maluma que a min, seguro. Eu non son protestona. Eu conto o que hai. E sabes por que sei que conto o que hai? Porque cando eu digo as cousas nos escenarios, a peña non fai. A peña fai. Esa é unha característica túa que escoitichos en varios, bueno, concertos que teches, é que chudín, e ti tamén o dis, que moitas veces ti entre monólogo e monólogo cantas. No, eso díxome unha vez un vasco. Díxome, Sí. tú a veces cantas, díxome, sí. Vou buscar outras preguntiñas por aquí. Cal é a túa motivación? Bueno, cal foi a túa motivación para ser cantante? Tiñes pensado exercer outra profesión? Sabemos que, bueno, ou mestra ou investigadora. Pero que te motivou a coller e gravar a túa primeira maqueta? Non, non me motivou nada, foi unha casualidade da vida. Sabes nas pelis cando lle digo a unha tía, que guapa eres, queres ser modelo? Toma mi tarjeta, pois a mí me pasou igual, pero feo, tío. Sí, de verdad, ¿En xúrocho, serio? xúrocho, sí, xúrocho. Foi así, nos tiamos un grupo de coña que íbamos de coña, pero arrasábamos, porque claro, éramos máis punkis que Dios. Chegábamos, as guitarras valían 40 euros, pitaban sin enchufada. Chegábamos aos escenarios, pretensión cero. Autenticidade toda do mundo. Calidad, brillaba por su ausencia. Pero, actitud, olvídate. Entón, claro, chegábamos ali, e a peña flipaba, porque como hai tanto postureo, enténdesme, e todo o mundo é cool, e eu son hot. Entón, claro, chegábamos ali, e neste eu tiven ofertas de tres produtoras. Te quero sacar un disco así, a ti sola, así, mirmo, xurucho, así foi. Wow, qué fuerte. Fíxeno porque, mira, eu sempre me gustou moito cantar, sempre, toda a vida. Sempre miña irmá, miña nai me decía, eu, desde que te coñezo, sempre foches feliz cantando, non? Que sucede? Nunca, non son o suficientemente flipada como para dicir, bueno, vou ser cantante porque seguro que a xente lle encanta escoitarme a min cantar sola no escenario. Nunca pensei eso. Pero a vida levoume a iso, pois porque, eu que sei, porque, non sei. Pero empecé así e até agora. Bueno, estas, como xa te dixe, non? Le hago entrevistando a varias persoas que se dedican tamén ao mundo da música. E hai unha pregunta que aínda que a preguntan así como nunca era cousa, notase moito que están preguntando para eles, non?
Estas persoas que queren dar o paso á música, pero ao mellor teñen un medo, porque claro, podes lanzarte a música, apostar moito por esta profesión e fracasar, non? E hai un medo que en calquera profesión. Ti que consellos lle darías a estas persoas que se queren lanzar, dar un pasiño no tema musical? Mira, eu daríalles un consello que, como todos os consellos vos, creo, implica potencialmente algo duro e difícil. Primeiro, é absolutamente imprescindible, en moito máis que a calidade, moito máis que a destreza técnica, moito máis que todas estas cuestións, nas artes en xeral e na música en particular, eu creo que o núcleo do suceso, do triunfo, e o máis difícil de encontrar é a autenticidade. Por qué? Porque é moi difícil atreverse a ser unha mesma. É moi difícil, non? Porque tú te aprendes lo que é ser cantante, que é ser cantante, cantante. No, entonces, todo iso aprendes. Hai unha cuestión moi simple, que aquí podes pensar como a mí ou estar equivocado, que eu son eu. E o día que morreu acabou ese ses. Ti és ti. Igual de único. Igual de único. Ti és ti e a túa circunstancia. E así con todos e cada un dos millóns de persoas que viven neste planeta. A autenticidade é inherente a nós, porque somos únicas, somos únicos, somos originais. Que é o que impide que sexas un músico original, o medo, a mostrar o que realmente és, o complexo, que é un dos grandes causantes da pauperización nas artes. Porque o sistema neoliberal leva consigo unha carga de homoxenización superior a que foi o capitalismo. É dicir, o neoliberalismo, que é unha fase aguda xa do capitalismo, e a globalización levaron consigo unha perda da diversidade, unha criminalización da diferenza, que fan que o produto artístico se fabrique en serie. De usar e tirar. Polo tanto, non pervive, polo tanto, non ten entidade e é feble. É algo tan fácil como duro, como todo, que é ser. Xa dixo Shakespeare, tío, to be or not to be, that's the fucking question, e non hai máis. É dicir, que dirías? Mejor tu vi que no tu vi. Eso é o que bueno, diría. Porque si tu vi, polo menos, pode ser merda, pero é algo auténtico. Merda, pero auténtica, sabes? Trash, pero auténtica. Non. A ti pode che gustar ou non gustar Rafael, pode che gustar ou non gustar Camela, pero eses señores colleron e inventaron algo que antes deles non existía. E isto é así. Non é unha cuestión de que eu pense ou non o pense, é unha cuestión de que é así. Non? Entón, fai, se, e se con iso a xente non lle chegas, asume que ao mellor non vales para iso. E esta é a parte máis difícil e máis dura. Entón, fai todo o posible por non ter complexos, por non ter prexuízos, por non ter medos, porque non hai perigo suficiente para tanto medo como temos. Sé valente, fai no que crees, o que eres, e se iso non funciona, pois traballamos outra cousa e seguimos cantándonos cos amigos, e tampouco pasa nada. Eso é o que eu me digo a min mesma, tío. Non haxe, a min mesma, tío. Digo xo en serio, podes mo creer, a min mesma dijo eso. De feito, eu nunca dijo. Cando teña 60, digo, se a xente sigue querendo escoitarme, seguirei sacando discos. Pero, enténdesme, eu non dou por sentado que iso sempre vai ser así. E hai que saber aceptar con humildade pois a túa evolución. Entón, eu o que digo é, e eso lo aseguro, se tes talento e te atreves a ser quen eres, eu 100% de garantía de éxito. Se tes talento, que ao mellor non hai, ese é o problema. Pero, porque hai que ser sinceras, porque o bonito é
Sí, decir tonterías que te firma todo el mundo y que le caes bien a todo el mundo, pero que eso así no es. Porque yo si voy a Women's Secret a pasar bikinis o a... me dicen, o te pasas a arribar barbadora por aquí a mi hija, o las alas no te las ponemos. ¿Entiendes lo que te quiero decir? Uh-huh. Entonces, no todos tenemos talento para todo. Indo pero por la línea. La gente que lo tiene, si se atreve a ser quien es, vais a ir. Es indo por la línea. Que yo entrevistaste son, tío. Son ultra fan, ¿eh? Pero ultra fan. Ultra aquí, fan. Por ahí chiva a siguiente pregunta. Iba na liña disto, non? Da autenticidade, non? De mostrar o que un quere ser e como é. Que, por exemplo, onte falando con Chicho, eu creo que fui o máis natural posible. Totalmente. Un señor, porque un señor. No, eu son ultra fan, eh? Non sabes que seguidora son. De Boyanca e del. Mira, Chicho é. E pode che gustar ou non gustar, pero é. E non lle dá vergonza facer un merengue, non lle dá vergonza facer un rap, non lle dá vergonza facer trap, porque se atreve. E esa é a primeira condición sine qua non para ser artista, joder. Aí o tes. Dá justo sentilo falar. Fazle unha entrevista e contesta, tío. E di algo, sabes? Porque a maioría das entrevistas que escoitas dos músicos podría... Digo mesmo. Digo, porque son iguais. Ou están todo o día no mesmo estado de ánimo. Sabes? Uh-huh. Esa vergonza de ser, tío. Tamén polo rollo... Ollo, Tamén hai un rollo moi ególatra aí. De querer ser máis que os demais, de querer dar unha imaxe de divismo que non hai tal, tío. Nós somos un cacho de merda igual que todo Dios. Un cacho de merda igual que todo Dios. Vas morrer ti e o mundo vai seguir. Vou morrer eu, o mundo vai seguir. Morriu Mandela, morriu Che Guevara, morriu Simón de Beauvoir, morriu... E o mundo seguir. Somos a merma merda. Ahora, pode ser unha merda auténtica e que suma, ou pode ser unha merda prescindible. É moi simple. Agora, este fulano é unha merda auténtica e que suma. Por qué? Porque é un xenio, para min, cunha actitude brutal, cun carisma, que ten todo o monte para cajar e vai cajar afora. Tenme. Eu que sei, tío. Eu poñería un póster de Chicho na miña habitación, que o saque de... El onte dixo, creo que unhas preguntas era se te gustaría facer unha colaboración con Ses, e son fixo así, en plan, vamos, era como... Eu dixo aí, pues, están comentando, poñendo nos comentarios, próximo colaboración Chicho e Ses. A resposta é sí. Pero iba a facer unha pregunta na liña desta, desta nova, destes novos xéneros musicais, non? Como é o trap, bueno, o que fai Chicho, hai unha mestura de, pues, de electrónica de verbeneo. Pero iba a preguntar tamén por cierto, crítica... solo unha cousa, por certo, que sí. Fala demasiado. Unha cousa. Renejamos moito da nosa realidade, pero a realidade do galego, do galego como ser humano, da galega e do galego, dos galegos e das galegas, é que non somos froito da música hispanoamericana e que está dentro da nosa idiosincrasia pola verbena. E non hai que avergoñarse disso tampouco. Sigue, desculpa. Era iso, a crítica que hai xa inherente a estes novos xéneros que saen, a un pouco o rollito, non? O estilo que levan, que eu, por exemplo, cando eu, xa, eu dixo ante el, eu son malísimo na música, costame distinguir xéneros, pero é certo que cando empecé a investigar estes novos artistas, só eran críticas negativas, só era machacar os pobres rapaces. Ao mellor, é o que comentabas antes, non? Que o sistema está interesado en que estas novas formas de expresarse non afloren, esta forma de como son. Non, é moito máis simple que todo eso. Mira, os do swing criticaron os do jazz, os do blues, os do rock and roll, os do punk, os do punk, ao hip hop, critica o trap e o trap. Criticará os que veñen, porque non hai pueblo que non se haya creído el pueblo elegido, como di Drexler, yeah. ¿No? Entón, unha cousa é ser maior, porque eu son xa maior, xa son unha señora, e outra é ser carca. E eu carca non quero ser.
Eu admiro moitísimo trap, eu criei me escoitando outra música porque son de outra xeración. A mí me influiu moito neste caso ser alfa de pai. Meus avós e meu pai viviron toda a década dos 60 en Guildford e eu herdei moito rock and roll. Entón, eu criei moito con traballos de campo e con rock and roll. O rock and roll é unha música tremendamente machista. O blues é unha música tremendamente machista. O punk é unha música tremendamente machista. Entón, a mí, o que máis gracia me fai e o que máis medo me dá de cando se critica o trap e o hip hop é que parece que cando din o trap é machista, o discurso subxacente e a frase e o subtítulo é e las demás músicas no. Que me parto e me reparto. Entendes o que che quero dicir? Pero como que non? Vamos a ver. O punk é machista, o rock é machista, a salsa é machista, o tango é machista. Porque están feitas por persoas e as persoas están criadas no patriarcado e o patriarcado é machista. É moi simple. É moi simple. Entón, o trap é machista. Sí, pues igual que todas as demais. A ver, a trap que é machista e trap que non o é. Hip hop que é machista e hip hop que non o é. Por qué? Porque Miss Bolivia é un exponente, por exemplo, ou Rita Indiana son exponentes de hip hop, de trap, que é feminista. Porque ZR utiliza o feminino universal. Por exemplo, outra fan de ZR. Entón, mañá están aquí. Ah, pois, un saúdo para eles e toda a miña admiración. Que os estive vendo no Colisón, que paguei a entrada para ver a outro grupo, pero tamén a eles, e que para min son maravillosos. Son homens, fan rap, e non son exemplo de machismo. Entón, hai xéneros machistas? Non, hai persoas machistas que fan xéneros. Entón, criminalizar un xénero é sectarismo, é dogmatismo e é estúpido, non ten sentido. Que poidas empatizar máis ou menos que a súa sonoridade? Home, pois normal, pertencemos a unha xeración. Eu teño unha irmã de 20 anos, teño 37, levo lle 17, mi irmã é unha tía desta xeración. Entendo todos os seus códigos. Probablemente entendo mal que por tela ela que se non a tivese. Pero iso non quere dicer que eu non sexa, non estea desfasada, joder. Eu son unha señora, xa, ten 37 tacos, colega, eu estou de Janis Joplin, entón, gústame Zetangana, por exemplo. Ou hai discos que non, pero hai cosas que fai que me parecen boísimas. Gústame Miss Bolivia, gústame Sorrida Indiana, gústame Rosalía, sí, é o meu código, non? Porque eu nací en 1982, non en 2004. Pero iso non quere dicer que poida facer todo o que fan. Mira, Platón xa decía, la gente joven ahora viste así e anda así e se comporta desta maneira. Entón, eu que non quero ser carca, intento seguir, sobre todo sigo, porque hai unha cousa que odio e quero decir aquí. La peña que ten 20.000 seguidores, pero só sigo a 50 para que todo o mundo saiba que escollo moito a que sigo. Non, é todo o contrario. Eu de vez en cando me meto en Instagram, que eu pido desculpas por non respostar e todo eso, porque son un desastre, sigo a todo Cristo. E sabes por que sigo a todo Cristo? Porque a mí o que me interesa é entender que non entendo moitas veces os comportamentos, non entendo moitas veces os discursos digitais. Entón, interésame. E sabes por que me interesa? Porque sei que son como a mí, solo que me falta aprender os códigos. Entón, estes códigos desta xuventude, tanto musicais como visuais, como os discursos van mudando co tempo, pero mudaron ao longo da historia. Entón, agora mesmo, simplemente, existe outro novo código, que é o trap. E vou a facer outra defensa máis. Cando foi o rollo de esta chica, Kenny, como é? Buah, son malísima. A mí me gustan mayores, es que ya me sé. Ah, sí, sí. Esto... Difícil. Bien, esto foi un grandísimo, unha grandísima polémica. Cando non é unha polémica que un tipo dixa que lle gusta follarse a unha tipa, que lle gusta meter a cabeza nas tetas da tipa, que lle gusta que a tipa teña o cu grande, que lle gusta que a tipa teña as tetas grandes. Sen embargo, eu non podo dicir que me gusta comer unha minja, ou que me gusta que a teñas grande. Por qué? Porque criminalizas a miña sexualidade, non porque criminalizas a de todos. E eu, se tivese unha filla, preferiría que cantase "a mí me gustan más grandes", que cantase "si tú no estás, a mí me falta el aire". Wow. Esa historia.
Entón, Claro. bravo, bravo por dicir, sí, a mí justo, me tío, justo me follar, a mí también me gusta follar, ¿eh? Dijo aquí, para os que estades, justo me follar que nin Dios. Y dijo vos a todos, si podedes follar mil veces, non folledes 999. E non vos avergonceres, mentras todo o que fagades sexa consentido. Consentido e disfrutado por ambas partes. Agora, que eu me teña que avergonzar que ou unha señora se teña que avergonzar porque canta a mí me gusta máis grande. Sabes o que che dijo? Que eu, como señora que soy ya de moño, quen me dera, tío, te la cona que ten esa fulana para sair e cantar a mí me gustan máis grandes. Pois sí, pois bravo. E sí, vamos a perrear, como di Cri, vamos a perrear, me cago en Dios, claro que sí, e a follar e facer o que nos dé a gana. Porque somos igual que os fulanos, tío. E estamos condenados a ser libres. E somos nós que temos que sair e reclamar e poñer o puño na puta mesa e decir eu vou follar cando queira follar, vou perrear cando queira perrear. E se me dá a gana decir que me gusta comer unha polla grande, vou non decir. O que non vou decir é que eu son sumisa, é que te necesito a ti para vivir, é que se ti non estás me falta o aire, porque eu son autónoma, e son independente, e valo por min mesmo. Do xeo non me vou avergonzar dunha muller valente. Vou avergonzar dunha muller sumisa que no século XXI aínda non enganxa as rendas da súa vida. Entendes? E lle di ao mundo, respétame, ou respetas ou respetas. Preguntei xa primeiro, modifico a pregunta en de que sexa. Ti, eso, non sintes unha responsabilidade tan grande porque eres iso, o reflexo de moitas, sobre todo rapazas moi novas, que te ven a ti iso, como as teus pensamentos, sobre todo o que estás dicindo agora, claro, para moita xente, pois abre moitas veces a súa propia mente, non? Ti sintes esa responsabilidade, sintes que cada palabra que dis vai ter un peso moi grande en moitas cabezas? Non, porque eu non penso eso cando falo. Pero a mellor despois, cando estás cavilando, que sei, na ducha ou dando unha volta, sí, pero sabes que pasa? Que eu creo que aquí nos van a entender moitas persoas das que nos escoitan e ti tamén. A maioría das persoas que están vendo esta entrevista xa non son calquera, porque a calquera xa eu non lle intereso para nada. Será a la que canta en gallego. Sabes o que xa quero dicir? Entón, a maioría das persoas que nos están vendo, que un saludo para todas, é probable que entendan o que vou dicir. Por moito que a ti che poida desagradar un erro meu, por moito que a ti che poida, que ti poidas sufrir un erro meu ou pensar mal de min, nunca vas pensar igual de mal do que eu vou pensar se erro. No, eu castígome moito máis. Por desgracia, non debemos facer iso. Debemos ser un pouquinho máis, bueno, inocentes. Pero entón, eu o que tento é sempre argumento, o sea, reflexionar sobre os meus posicionamentos, que sexan posicionamentos sólidos, intentar non ser dogmática, intentar escoitar e contemplar non só o que eu creo que debe de ser correcto, sino as fraquezas, as debilidades humanas, as dificultades. E unha vez forxas o teu carácter, moito máis non podes facer. Eu o que teño que ser responsable do que eu penso, non do que eu digo, sino do que eu penso. E para ser responsable do que eu penso, o que teño é primeiro que comer, que nutrirme, que ler, que estudar, que escoitar, que ser empática, que ser tal. E despois o que penso, penso, é bon o dicir. Eu creo que o que lle paro bola realmente e no que, digamos, que resposta a tua pregunta, ainda que parece que non é resposta, pero que a resposta é que a miña obsesión é escoitar moito, tanto cos ollos como cos ouvidos. É dicir, seguir sempre estudando, escoitando, para non pensar incorrectamente. Obviamente eu non son, joder, eu non son isto infalible, sabes? Pero non é tanto medir o que dijo, porque entonces convertiríame nun político barato destes de agora, sabes? Eu esforzo-me non para parecer inteligente ou para parecer admirable, senón para ser. Para ser iso. Entón, non reparo. Con isto que che quero dicir? Que eu cando estudio, eu non penso, ai, teño que facer para que a xente cando me escoite, non, non, senón, teño que estudar para ser eu a mellor persoa.
Xa que estamos en cuarentena, acabas de decir, bueno, que antes de moitas veces abrir a boca, primeiro hai que eso, nutrirse e reflexionar as ideas. Preguntan por aquí, que lectura recomendarías? Xa que nos quedan aínda bastantes días de cuarentena. Ostras, que eso es muy difícil. Ou algo así que agora mesmo teñas máis recente que pues, queiras compartir. Pues mira, ahora mismo, no sé, se carga, mira, voy a recomendar una lectura de Simone de Beauvoir que pocas veces leen as mulleres, que es muy asequible para no recomendar este narrativa, que se llama O existencialismo e a sabiduría dos povos. É moi interesante porque fala sobre o medo á liberdade, sobre o medo á responsabilidade, sobre toda esa parcela de liberdade que nós temos, pero que preferimos decir, non, non fajo isto porque el sistema, non sei que, non. Hai unha parcela de liberdade que nós podemos ocupar e que podemos utilizar se si queremos. O que pasa é que estamos condenadas a ser libres. Estamos condenadas a ser libres. Entón, é moi interesante iso, e sobre todo agora de, pues, o que falábamos de dar un cambio lingüístico, ves, de asumir as nosas responsabilidades, as nosas liberdades, e non escondernos sempre detrás de, ai, isto é difícil porque dicen que si o fa. Claro que é difícil, para todos é difícil. Sempre facer o Fixemos correcto é difícil. esta intento eu cando comecei todas directos era por eso para entreter a xente e sobre todo para eu un pouco mellorar a miña cuarentena, vou a ser sincero. Pero eu intentaba que foran eso moi informais, moi de troula, moi tal, que ao final sempre se convirten en cousas super serias, en plan falando cousas e temas importantes e serios. Pero a xente é boa e nos comentarios vai poñendo pois preguntas nada trascendentais. Esta semana se estuveron xurdindo pois preguntas como que fascina a túa rutina, por exemplo, que comes, se te estás intentando coidar a liña a pesar de que estamos en cuarentena, ou te tiras a pasta e as latas como facemos algúns. Como vas levando ti dentro da casa isto? Eu son bastante ansiosa, entón preciso facer deporte sempre, porque senón como ansiolíticas como se fosen chococrispis. Entón, teño que elexir entre ser unha yonki ilegal ou facer deporte. E como paso de ser unha yonki ilegal, porque eu creo que como cantante sería moitísimo mellor ser heroinómana directamente, pois prefiro ser deportista. Entón, o que fago é todos os días facer un pouco de deporte, basicamente non pola liña, que liña nunca tuve, pero por cansarme, porque eu teño moito nervio dentro e preciso cansarme para dormir e para, bueno, pois iso. Entón, o que fago é levanto, almorzo a Bea con leite e despois e pasas e noces. E despois un té con leite sempre, todos os días, grande, e despois pois fajo deporte, estiramentos e deporte, despois fajo xantar, e no xantar, justamente, eu como de todo, nos fai bañeiro sin palla, pero a verdade que últimamente sí que estou tirando moito de, justamente moito comer, eu que sei, bocadillo de vegetal ou ou calquera cosa, eh. Dame justo churrasco, non vais pensar. Pero, vivo ao lado dunha carnicería, entón, pois, despois de ler, estou limpando moito porque, mira, pasoume unha cousa, vou te contar, pasoume unha cousa e é que pasoume o pesadelo máis grande que lle pode pasar a unha persoa. Bueno, o que eu tiña, o pesadelo máis grande que eu tiña antes, o sea, despois da saúde, por suposto que o primeiro, era que se me queimara a casa, non? Pois incendiouse a miña casa mentras eu estaba na América. Pois quedei co que tiña na maleta, ca roupa que tiña na maleta, era máis. Incendiouse, houve un cortocircuito, e incendiouse. Isto cambiou moito a miña forma de ver todo. Bueno, xa o sabía que iba a ser así, non? O que máis me doi, bueno, pois as fotografías, as cousas que tiña de pequena, que perdín. Pero, mira, o máis importante, tío, é a saúde.
sabes? Entón, como estou vivindo noutra casa, que non é a miña, que aí vou, paso o día limpando. Porque estaba unha casa que levaba 50 anos sin habitar. Entón, paso o día limpando, despois o que faco é ler, conversar moito. Porque a mí me parece que unha das cousas que non facemos é conversar. E hai algo moi positivo desta situación, aparte de evidenciar a ineficacia do capitalismo, que é que nos convirte en persoas que teñen que, que aceptar a súa existencia. E quen son? Quen somos? Obrígache a coñecer. De súpeto onte tive un ataque de ansiedade da hostia, que este, me puxen a chorar como unha subnormal, gastei medio paquete de servilletas, non sei que, porque me subo polas paredes, colega, como Spiderman. Entón chega un momento en que levas 15 días metida nunha casa, traballando, facendo non sei que, e ao final, hola, que nos din que saudem, axúdache moito a entender quen ti es, non? E aceptar quen ti es. E sobre todo a ordear as túas prioridades, a, sabes? Entón, eu penso que esta situación ten bastantes cousas positivas, eh? Limpo no Twitter, a xente dicía que hai persoas que se están atopando a sí mesmas. Eu creo que sí. Ah, gracias a isto. Vivían en burbullas que estaban, pues eso, eclipsadas polo traballo, por temas sociais que a mellor non son nada trascendentais, e que ao estar pechadas, acabanse de atopar. Están vendo que en realidade son. E que ademais pensa unha cousa. Cantas o sea, cantas persoas non reflexionan na súa vida diaria? Que parece, sí. Damos por sentado que sí, non? Porque ti cando, o sea, o sistema ten unha cousa, tampouco estou criticando a xer. Pensa que o sistema non está como para que a xente teña tempo a pensar. As condicións laborais son nefastas. A xente traballa de sol a sol para que lle custe chegar a fin de mes. Entón, de súpeto non ten tempo nin a pensar, nin a falar, nin a conversar. Está cansa, está fatigada. Está até aquí do choio e de compartir a súa vida con persoas que moitas veces non lle gustan, non lle aportan nada, e que a mínima porcentaxe do seu tempo é para as súas persoas, para a súa xente, para a súa parella, para os seus fillos. O sistema non funciona. Non funciona. Funciona para catro. Entón, agora mesmo, como que estamos nun impas, non? Nunha burbulla, nun punto de irrealidade, protegidos por subsidios, por, non? A ver a onde chega todo isto, pero o caso é que agora mesmo están obrigados a estar xuntos, están obrigados a falar, están obrigados a tocarse, están obrigados a, bueno, quer dizer, nas súas casas, están obrigados a pensar. Ti como crees que vai acabar isto? Eu non teño nin idea, porque primeiramente non creo que teñamos nin puta idea do que realmente está pasando. Nin que isto se xa simplemente unha pandemia de gripe. Aquí hai algo máis que non sabemos e que non podemos imaginar. E non sei o que está sucedendo. Entón, como eu son moi consciente de que hai unha macroestructura política, que unha macroestructura inmensa que nos domina e que nos dirixe, da cal nós non temos nin o máis mínimo coñecemento. Eu creo que primeiro non sei o que está pasando, non teño nin puta idea do que está pasando. Entón, como vai acabar? Probablemente remitíndome á historia que está de puta madre remitirse a ela, que para jota, supoño que será sair desto. A xente ten a gana de que isto saia sin cambios, porque o medo descoñecido está aí sempre e agora máis nos momentos de crise. Entón a xente quere que volva a normalidade, e a unha normalidade precaria, que agora mesmo, en vez de sair, digamos, debilitada, sair reforzada. A xente quere volver á normalidade, aínda que a normalidade non sexa boa, porque non é boa, pero non é peor. Entón, a xente quere volver á normalidade.
se para iso, ten que voltar es, es un Instagram ten un límite de unha hora por cada directo, vamos a cortar dentro de 20 segundos, se queres volvemos a empezar o directo, a xente que nos está vendo, pues que se volva a conectar o directo, porque nos van a cortar, xa, non sei se estás vendo, unha conta atrás, e é que Zuckerberg non le interesa e hai que volver a comezar. Vale. Boas, estamos outra vez aquí, o directo de SES. Bueno, como xa sabedes, en case todos os directos están salongando un montón. Temos que volver sempre a comezar o directo. Iso, que digo moitas veces, non hai que dicilas tantas. Imos a comezar outra vez o directo con SES. Aquí. Decir a todo mundo que está preguntando, subirei estas entrevistas completas a outras plataformas sociais, porque estas entrevistas duran 24 horas e bórranse. Claro, e a xente di, hostia, tío, eu quería vela, eu non a vin toda, tío, sube a outros sitios. Pois van a estar subidas a outros sitios, o que non me dá o tempo para valer tantas cousas. Iso. E estabas, preguntarache por se vías que isto, como iba a ser o final disto. Dicías que, bueno, ti non crees que coñezamos moito pois o realmente o que está acontecendo, que a xente está bastante, que quere volver ao rego que había antes, sin moitos cambios. E que eu lle preguntara a outra xente que estou por aquí, se va a haber como dúas vertentes, unha moi solidaria de apostar polo público, por defender o que nos estuveron quitando poquinho a pouco durante estes anos, ou iba a haber unha vertente negativa, o discurso de Vox de a los que non tienen papeles ni médico ni nada, e hai xente que os apoia, é o perigo, creo eu. Iba como por esas dúas liñas, o mellor non é blanco e negro, pero non sei se ti opinas que discurso pode ao final encaixar. Bueno, ese discurso, por suposto, claro que prevalecerá, ¿no? Un pouco na onda do que está sucedendo co referente mundial que Trump, ¿no? Que Estados Unidos. Probablemente o que suceda é que se polarice máis o posicionamento político, que haxa un sector poboacional que tome consciencia da necesidade da política económica social, de unha política económica social, de unha cobertura sanitaria e educativa seria, e non a mierda esta, que non a feira esta que temos agora, e tamén peña que prefira, pois eso, asumir o discurso populista, non é que o prefira, joder, é a ignorancia, non? Que a nai de todos os males, ao final, entón, claro, que diga, non, aquí a culpa tiberon os chinos, mira a cantidad de chinos que hai por aí, non hai alcance. Non hai alcance. Entón, é factible, sí, que suceda isto. Sí, pero eu creo que depende moito da duración. De canto máis dure isto e das consecuencias reais que teña na economía. Porque o problema de isto é a duración. O problema é que se dura 15 días máis, outro mes máis, o que vais a ir reforzado probablemente o discurso populista. É que, oye, confeso que non sei se utilizar este adxetivo, pero teño medo, moito medo a estes discursos que hai, porque creo que calan en xente normal, non en xente que se viña con outras ideas predeterminadas. Calan moi ben en xente normal que ante situacións moi chungas para a tua familia, pois ao final agarraste un pouco o que mellor che vende as ideas, non? E por iso teño medo a discursos como de Vox, teño medo a discursos, bueno, como está dicindo Casado por aí, claro, teño medo que xente próxima a min acabe pensando semellante a eles. Non sei. Non sabemos, temos que empezar. É moi interesante esta pregunta, que queres decir con xente normal? Claro, é que a xente normal, mira, a mí cando cando reflexionan en que creo que falta, ¿no? Foise erradicando pouco a pouco da educación primaria e secundaria un contido que xa era precario, que foi o contido nas ciencias sociais, ¿no? En filosofía, todo isto se erradica. Entón,
non ensinamos os nenos a pensar. Consecuencia e resultado, hai unha porcentaxe do electorado que desgraciadamente non está preparado para elixir o seu voto, basicamente porque ignora as características do organigrama gubernamental, as características básicas do funcionamento estatal, etc. ¿No? Entón, o problema é que fai falta un mínimo cultural, e o mínimo cultural instaurase mediante a educación, e o sistema e os gobernos gárdanse moito, moito, de que a educación sexa suficientemente precaria como para que a poboación sigan sendo borregos, volubles, e manipulables, fácilmente manipulables, ¿no? E seguimos dando máis pasta a defensa que a educación. Seguimos dando máis pasta a, bueno, a calquera cosa que non sexa realmente preparar a poboación. ¿Por qué? Porque non interesa que a poboación estexa preparada. Non interesa. Todo o contrario. É moi perigoso que a xente pense, moi perigoso. Por eso aí está nós decidir entrarles a ese rollo de consumir todo o veneno que nos dan día más media ou facer o que di Dios que te crío, tío. Apágatele, faime caso, sabes? Vaite para a cama, apágatele, faime caso. Non, xa, mellor tira pola ventana. Esta é a historia. Eu non vexo a tele, eh? Bueno, non teño, pero que si non a vexo. Sabes, porque a realidade é que hai que mirar moito máis a historia que a tele. E nos vai axudar moitísimo máis a sair desta situación. Moitísimo máis. Sabes, cifras que nin sequera son fiables en absoluto. Discursos que están moito máis orientados a non perder votos ou a gañalos que a solucionar unha situación que realmente lles importa unha puta mierda. Porque eles teñen unha cousa que o pobo non ten, que posibilidades de pagar certas cousas que os salen. E porque os seus fillos están a salvo, son os teus os que non o están. Entón, a realidade é que todo o que entra por esa caixa e por esos medios vai á contra de algo que xa é suficientemente complicado que analizar algo tan inmenso como que está sucedendo. E todo eso é obvio. É obvio. E sigue sendo obvio. E a xente, e dígoche, que sigue sendo moito máis útil ler calquera obra de calquera teórica ou teórico político de calquera século que ve na televisión. Para entender isto. Que non é a primeira vez que hai unha pandemia mundial. E sabes por que creemos que é a primeira vez? Precisamente por iso. Porque vivimos así. Entón, o que vai a suceder, sabe Deus o que vai suceder. Eu sempre, fai moita gente a dir, cando critican as teses socialistas, porque o socialismo real non funcionou e tal. O socialismo real foi un intento moi pobre de instalar unhas teorías dentro de estruturas que eran capitalistas. Por lo tanto, as estruturas socialistas non poden funcionar en riba dun esquema capitalista. Hai que destruílo e volver a empezar. Pero, en último caso, que non funcionen esas teorías, non di nada, porque si vale para denostar o socialismo, que non teña funcionado históricamente, entonces valería tamén para denostar o neoliberalismo, porque creo que obvio que non funciona. Obvio que non funciona. E nós ainda nos podemos dar con canto na piñata. Porque la señora irlandesa, esa presidenta de Estados Unidos, ese señor, importa ni media mierda que todos que se mueran un millón de estadounidenses y de estadounidensas. Importa ni una puta mierda. Todo esto que está sucediendo no le importa aos oligarcas. Importa yo pobo. E que está facendo o pobo? Seguirse matando e criticando entre nós. En vez de coller e decirle, mire, esto xa se intentou. E non funciona. Mire usted, non funciona. A centralización non funciona. A piramidalización de absolutamente todo
do plano económico, do plano político e do plano emocional non funciona. E non pode ser que nos tributemos e que o noso sangue se lo estean comiendo e que chegados a este punto nos non teñamos unha cobertura que garanta unha mínima dignidade nos principios básicos. El primero ya es la sanidad, creo eu. Como podemos facer? Estamos deixando morrer aos señores que traballaron 80 anos para crear un sistema sanitario público. Sí, entonces, eu dixo ya a Peña, vamos a ver, señores, señoras, o 21% de todo o que vostedes compran leva un Estado que non lles está garantindo nin sequera unha puta cama nun hospital. E non nos lle está garantindo porque non haxa pasta. Está lle garantindo porque esa pasta se la están comiendo e lle están dando e lle están dando aos seus amigos e lle están gastando en mierda. E o 33% do orzamento de estatal de sanidade está pasando a sanidade privada. A santo de que? E eso tradúcese en mortes reais, en mortes con mans limpas, que son peor que as mortes con mans sangradas. Por lo tanto, estamos vivindo as consecuencias dun terrorismo de Estado. Uau. Wow. Si eu, por exemplo, cando falaches aí de que, bueno, os nosos vellos que construíron, axudaron a construir, non, co seu esforzo, como, por exemplo, comentabas antes con tua nai, que traballaban de luns a domingo, agora estean morrendo. Sí, ahora. Vale, estaba chamando, sempre digo que non me chaman esta hora, pero bueno. que iso, non? Que a unha tamén unha das cousas que me parte o corazón é como moitas... Estamos vendo agora que estamos deixando morrer sós a un montón de familia, por decirlo así, que axudaron a construir un mundo mellor con moitos esforzos, moitas horas da súa vida, para nada, non? Non sei, a mí, cando comezou o tema esta da pandemia, as primeiras persoas que me preocuparon foi os meus avós, evidentemente, pero sobre todo a xente maior, porque son os que máis en perigo están. O 85% decían hoxe dos falecidos son persoas maiores de 70 anos. Creo que é moi injusto, totalmente. Tuviéramos que ir a cara ao chante. E como, que podemos facer? Como podemos facer, non, para sair da cova, deixar de ver esas sombras, erguerse, ver o sol e a luz? Mira, eu creo que o principal a hora de deixar de ter medo. Deixar de ter tanto medo, tanto medo. O que temos non é bo. Entón, vamos intentar construir algo positivo. É dicir, cando digo de que é importantísimo cambiar o noso voto, é importantísimo cambiar o noso voto. Importantísimo que as persoas que están votando a dereita, votando o PP, cambien ese voto. Hai que falar prosaicamente. Mire, moi simple. A grande maioria das persoas que votan a ese partido votan porque é a idea da formalidade que se ten, do que se ten que ter, de que vela pola economía, de que vela por unha estabilidade. A estabilidade rompe, mira, rompiu. Sí, é certo que xera postos de traballo precarios, moi precarios, moi precarios. Que está sucedendo agora? Por que esas persoas maiores están morrendo? Quen foi o... Que fixo Feijóo ca sanidade pública galega? Que fixo Feijóo ca sanidade pública galega? Xa non falemos da educación e da lingua, que eso xa, como non matan nada, non matan nada tangible, parece que non importan. Pero vamos falar de cousas que importan. Que fixo? A quen lle dou esa pasta? Con quen veranea ese señor? Con quen sale a pasear en yate? Comigo. Comigo no, que eu non teño yate. Contigo sal? No. É un segredo. É un segredo. Non hai peor cego que o que non quer ver. Entón, ou somos conscientes de que somos pobo, de que nos non formamos parte da oligarquía, de que non nos podemos creer a mierda de la patraña da sociedade do benestar, que a sociedade do benestar son os padres, que eso non existe, e que se existiu nun momento determinado, que foron os anos 90, é pola conciencia que tiña Peña de que a política económica social era necesaria, porque acabamos de salir dun sistema
dictatorial explícito, non como este, que é un sistema dictatorial implícito, ¿eh? Un sistema dictatorial explícito, e durante moitos anos era unha vergoña decir que eras de dereitas, porque a dereita significaba o que significa, que é miseria, que é sangue, que é medo, que é destrucción. Entón, durante ese tempo, non se puido falar de eu son de dereitas. Pero que pasa? Que o ser humano está programado para adaptarse e para esquecer. Pasou o tempo e agora a peña dice que eu sou de derechas cunha boca aberta que nin Dios. Pois a tua dereita o que fai é que Antón te acaba de pasar, isto non é demagoxia, unha señora da miña idade e o seu bebé, porque a ti se saiu da cona rejalarlle a pasta a que non lla tiñas que rejalar en vez de velar polos dereitos básicos polos que todos traballamos moitas máis horas diarias das que tiñamos que traballar. Que é a sanidade e que é a educación. E eso é culpa nosa, a miña non, que eu non votei nunca ese partido. Pero o primeiro que hai que facer é acto de contrición, e o acto de contrición doe, porque significa asumir as propias culpas, significa asumir os propios erros. Entón, sexamos valentes para cambiar, porque nos estamos equivocando, porque estamos dando o poder a xente que lhe importa unha puta mierda a vida do povo, porque non é povo, porque fijo, nin sequera é povo, porque é un señor mimado que despreza o galego, que despreza aos gandeiros, que despreza aos pescadores, que despreza aos obreiros, que despreza todo o que non é a súa vida imaginaria de burgués, rico, millonario e cosmopaleto. Esa puta realidad de ese señor. Aquí hai 560 persoas que nos están escoitando. Que podemos facer cada un para intentar iso? Non vou decir convencer, pero facer reflexionar a todas estas persoas que se describen no que acabas de dicir. Como que? Que como podemos nós, as persoas que estamos vendo este directo, Digo como podemos. As tribunas non son non están no Parlamento, non están nos escenarios, non está a verdadeira dificultade da militancia ou da resistencia diaria. Está no ámbito doméstico. Está en reventar as cenas de los cuñados cando empezan a decir cuñadismos. Está en cada mesa, está en cada rúa. Eles son moi orgullosos do seu discurso, moi orgullosos do seu posicionamento, aunque sexa un posicionamento xenocida. E nós temos que ser igual de orgullosas. Por suposto, hai que argumentar, hai que ter argumentos, hai que prepararse. Pero non permitir, joder, que haxa 20 persoas pensantes nunha mesa e un cuñado, e que sexa o cuñado que fale e faga calar os demais, me cajo en Dios. Hai que empezar a falar, hai que empezar a dicer, e hai que asumir as consecuencias do que un pensa. E é moi simple. Se ti non me queres a min pensando como penso, é que non me queres. É moi simple. E sobre todo estou moi orgullosa de como penso. Estou super orgullosa. E sabes por que estou orgullosa? Porque a min doi me a doa lle, igual que me doi a min. Porque eu necesito morrer eu. Porque eu cando lín a merda de noticia esa de que morreron a señora, aunque sexa unha noticia puntual, doime que nin Dios pensar nese señor que queda sin muller e sin fillo e nas señoras que non poden ver os seus pais e que teñen que meter tres personas entrar ao teu pai, me cajo en Dios, e non poder nin decirle adiós. Esa é a realidad, esa é a política. Esa é a política. Eso é a política. A política é eso. Que lle podes dir adiós a teu pai, que podes ver nacer o teu fillo, que podes ir en autobús a non sei donde, que te podes curar. Esa é a política. Yo soy apolítico. Yo quero ser gilipollas. Gilipollas. É o que é. Gilipollas. Compréndesme? Esa é a política. Xestionar o que nos xeramos. Xestionar a riqueza. E levala a quen a creou. Que somos nós, que é o povo. E non deixarnos enganar por mierdas de cuatro señores ricos que nos queren decir que si pensamos así somos radicais. Pois claro que son radical, porque radical ven de raíz e de avaliar as cousas desde a súa orixe. Pois claro que sí. Sabes por que son radical? Porque son boa persoa. E porque me importa que a xente morra. E non me dá gusto levar postos las cosas que cosen os niños en non sei donde, porque eu estou rascándome os cojones en millar. E é unha vergoña que a peña saia aplaudir a ese asesino. Wow. Xuroche que me acaba de entrar un aire dentro de, non sei, sentime moi, joder, moi identificado, totalmente. Claro.
Home, é que ao final o 90% do mundo somos pobo. O problema, o grande triunfo do sistema é que non somos conscientes da nosa condición de escravos. Joder, hai unha frase dunha revolucionaria africana que di: libertei mil esclavos e 1 millón tería libertado se fosen conscientes de que o eran. É así. Entón, precisamos entender que nos xeramos o que esa xente se está comendo. Que nos non podemos aplaudir a unha persona que nos dá 1 millón de euros cando ten miles de millóns de euros a custo de que haxa nenos traballando 14 horas diarias non sei onde, e de que aquí haxa mulleres traballando 14 horas diarias en condicións miserables, joder. Pero que somos gilipollas. Que somos gilipollas. Estaba mirando e me dí, no, e agora la cuarentena que haces, cantas o no que? Pero que cantas, me cago en Dios. O que faz é cabrearme. Eu sou unha persona, calquera. Sabes que pasa? Que a miña vella traballa no Javis. A miña vella traballa no Javis descargando camións. Con 60 tacos. Está aí, a merced de que? A merced de que pola precariedade que hai, porque estas señoras se comen o que nos xeramos mañana enferme e vai ao hospital e non se poida curar e eu non poida nin despedirme. A ese custo. Eu non son cantautora, tío, son unha filla, unha fulana, unha calquera. Pero tributo, me cago en Dios. É xenero. É xenero pa mí e pa os meus. Non pa que vayan 4 cocainómanos por aí de fiesta a gastárselo. Enténdesme? E moi simple. Moi simple. Porque a mí non me importa dar o 21%, o 31% e o 50% que xenero, se iso vai reverter en hospitais, en escolas, en que haxe nenos nos ancares que non teñan que andar 80 km para ir a un colexio. Porque non haxe unha taxa. No, señores, se nos xeneramos o suficiente como para que permitirnos ter unha escola unitaria de 4 niños en os lugares. Non xeneramos o suficiente. Se non veñen estes 4 ladrones criminales genocidas de mierda a comérselo. Isto é así. Isto é así. Moi simple. Entón, os millóns e millóns e millóns e millóns e millóns de euros que nos xeneramos. Mira, Amancio Ortega, que se deixe de donar mierda e que tribute en España. Wow. Non sei por onde tirar agora, en serio. Está... Eu non sei se a xente que nos está escoitando ten a mesma sensación, pero agora mesmo está ardendo, por lo menos. Teño iso, a sensación de, joder, de sair a rúa, que imaxe. Pero bueno, está guai. En realidade, a sensación de sair a rúa, que imaxe cousas, deberíamos convertila na sensación de entrar a unha biblioteca e comernos todo o que nos podamos comer, porque xa é o que nos vai salvar. E sobre todo, se temos que obrigar os nosos fillos a algo, obrigalos a iso, que tarde ou cedo van a agradecer. Wow. E que xa te confeso, tío, que estou tan iso, que non sei por onde tirar agora mesmo, porque foi un boom de enerxía. Claro, estou ainda recapacitando e pensando que, bueno, agora estou cavilando na miña cabeza todo o que acabas de dicir. Bueno, quero falar de mil cousas, pero que bueno, mellor non, pero... non sei se tirar por alguna pregunta. Antes dixenche de buscar, bueno, ir ahora a preguntas menos trascendentes, pero creo que vai ser imposible. Preguntaban por aquí. Bueno, estos silencios son moi incómodos, non se deben ter. No, que va. Que estou lendo. Que te di a xente, tamén se dixo. Pues seguindo un pouco pola liña, bueno, política, pregunta por aquí, ¿crees que é posible a independencia de Galiza? No. Si é posible. No. Non, porque non existe base social para isto. No, se non é posible de Cataluña... A mellor dentro duns anos? No. No, non creo que nos vivamos nada parecido. Se hai un problema que houve en Cataluña, aínda sin loita armada. Mira, os estados ao longo da historia independizáronse cando aos seus colonizadores lles compensou isto.
desde cando estudas filosofía política, normalmente estudas a cristalización, digamos, do concepto Estado-Nación que foi nos anos 80, co triunvirato de Ronald Reagan, Margaret Thatcher e Carol Wojtyla, ¿no? Nese momento hai, é o que estudas, é dicir, hai unha cristalización do concepto Estado-Nación e unha... ao caer o muro, no ano 89, desaparece a noción de conflito bilateral, ¿no? De que existen dous blocos que defenden ideas de diferentes, ¿no? De sistemas político-económicos diferentes e que traballan para leválos a cabo. É dicir, desaparece o concepto de guerra para chegar para rachar o concepto de terrorismo. É dicir, antes eran yo e los contrarios, e agora son os vos e os malos, ¿no? É dicir, os vos e os terroristas, ¿no? Entón, todo o que vai en contra o sistema convirte en un terrorista. Na actualidade, en dictaduras implícitas que se consideran democracias e se venden como democracias, como pode ser o Estado español, como pode ser o Estado francés, como pode ser o Estado inglés, é absolutamente inviable que haxa, que se conceda unha independencia política a un territorio, incluso cando hai unha base social sólida que o requiere mayoritaria, como é no caso de Euskal Herria, como é no caso de Cataluña, como foi no caso de Escocia, como foi... Para máis, cando iso non existe, como é no caso de Galicia. Non, eso non vai suceder. Pero o importante non é iso. Porque eu considero que o dogmatismo é desinteresante en calquera das posturas. Entón, se eu me considero independentista ou eu non teño vergoña de dicir que son independentista, é porque a pertenza ao Estado español significa a miña morte identitaria, a miña morte lingüística. Se non significase iso, se non significase, ademais, que mandan a negociar as condicións da pesca a un señor que a máxima auga que vive en Madrid foi unha piscina, ou que fai que aquí a xente que se dedica a ese sector cada vez viva peor ou se suicide directamente, como cando foi o do Fletán, non? Si pertencer a este Estado non significase a regalar recursos para vivir en condicións moi precarias infraestructuralmente, a nivel de como se chama? De... Joder. Bueno, de... Joder, non me sale agora esa palabra. Bueno, en xeral a nivel infraestructural, comunicacións terrestres, é dicir, non seguimos tendo un tren que, mimá, debe haber un señor botándole carbón detrás, como nas películas, sabes o que quero dicir. Entón, se non significase todo iso, eu que necesidade teño de meterme en tanta divina tontería? Se eu teño unha vida como todo mundo, me enamoro, me desenamoro, teño miña nai, teño outro, outro pon se enfermo, outro morro, tal como todo Dios. Se eu defendo algo en base a algo. En base a qué? En base a que a nosa pertenza ao Estado español empobrécenos, matanos a todos os níveis, a nivel natural, a nivel económico, a nivel idiosincrásico, a nivel lingüístico, a todos os putos níveis, joder. Agora, un Estado federal que garantice unhas competencias a nivel de xestión económica, a nivel de xestión natural, a nivel de xestión cultural. Joder, onde hai que firmar? Onde hai que firmar? Eu firmo agora. Eu non teño problemas con iso. Agora, se pertencer a este Estado significa que ser eu sexa, incluso no seu puto dicionario, sinónimo de tonto, non. Non. Pues... Bueno, preguntaban aí se había alguna forma de mellorar a situación actual, porque se sabemos que está moi chungo o que acabas de dicir, non? Hai un interés do Estado por non facilitar isto. Se había unha forma de mellorar. De mellorar isto? Sí, a nosa situación, non? A nosa lingua está iso, de crecemento, as nosas infraestructuras decídense nun sitio a 500 kilómetros. Como se pode mellorar? Mira, mellorar, eu creo que é como todo. Agora mesmo non podemos aspirar
a cambios de arriba abaixo, a cambios do colectivo ao individual, senón de cambios de individual ao colectivo. Os cambios do colectivo ao individual tenían que ver con un cambio de sistema, con unha ruptura de sistema, cosa que é moi difícil de conseguir. O único que nos queda a ti, a Juan, a María José, Juan, é o teu nome, verdad? ¿Eh? É o teu nome. Carlos. Ah, perdón, a Carlos. Carlos, a María José, a tal, o único que nos queda é ser células cancerígenas. Dicer, as células cancerígenas non son máis que células que actúan anómalamente. Agora sí, dun xito moi vehemente. Unha vez que cambian, son incólumes. Entón, o importante, ser unha célula cancerígena orgullosa. Ser o que queres que a xente sexa. Ser empático. Esforzarte ti en ser coherente. Non somos infalibles. Esforzarte en ser coherente. Esforzarte en ser digno. Esforzarte en ser empático. Esforzarte en ser en estudiar. Esforzarte en ser exemplar. Que era o que decía Kropotkin, os anarquistas, ¿no? Sempre temos que ser seres exemplares, ¿no? Entón, que podo eu a título meu persoal, María José Silvar, facer? Ser iso. Non decir, non vexas a tele, non vela. Non dicir, estuda, estudar. Entendes? E defender as miñas ideas en todos os sitios, estexa onde estexa. Primeiro, preocuparme en ter un compendio, un ideario sólido, reflexionado, contrastado. E despois, estar orgullosa e defenderlo en todos os sitios. O silencio é unha mierda e é o que nos levou a isto. O silencio. Ah, e outra cosa, o concepto de moderado que me encanta. Eu sou moderado. Pois eu de moderada teño cero patatero. Entón, o moderado é de centro. Claro, entón, que podemos ser? Células cancerígenas. Porque sabes o que teñen as células cancerígenas? Que como sexan inamovibles, mátante. Entón, se eu son inamovible e logo crear células cancerígenas inamovibles, iso é un crecemento aritmético, tío. E temos que lograr unha metástase. Porque é a nós a que nos interesa destruir o sistema. A nós. Non a cúpula. A cúpula non interesa. Desde a cúpula non vais a ir. Non vai haber absolutamente ninguna cúpula política en ningún estado, ninguna oligarquía que lhe interese destruir o sistema que o convirte en precisamente en poderoso, joder. É que é de caixón, é de pesete patacón. Entón, se non somos nós, as formigas, as que empezamos a espallar disidencia, resistencia, dignidade, valentía, que ninguén nace valente, ninguén nace valente. Eu tamén teño medo, pesadelos e non sei que. O que pasa que prefiro verme neste caso castigada que verme vendida e corrompida. Porque eso sí que sería o que non me perdonaría eu. Entendes? Agora, creo na como se chama? Na marxe de poder individual. Totalmente. Totalmente. E sabes por qué? Porque eu son freito disso. Porque eu, respetando moitísimo a miña nai, a meus avós, a todo mundo, a mí non me ensinou a pensar miña nai e meus avós. A mí non me ensinaron a pensar persoas que se atreveron a decir o que dixeron en público, incluso a costa de morrer a patadas na cabeza, como foi Víctor Jara. Que consello te darías a... Porque é unha barreira de medo moi grande. Cando ti te posicionas e comezas a expresar os teus pensamentos dentro desta burbulla na que vivimos, o primeiro que vai a pasar é mancha quer paus. Que lle dirías ás persoas, non? Que, con mellor, dentro das súas cabezas están cavilando estas ideas, pero a sociedade é tan dura que non se atreven a mellor a poñelas públicamente. Pois, mira, diríalle que hai unha cosa que compre en como se chama, cando fón agora de xira a América na Patagonia, que pon despertar custa un ojo de la cara. Mira, non,
O sea, a persoa que queira loitar e que queira ser unha célula para destruir algo tan nefasto, non pode pensar que a súa vida non vai cambiar. Non pode pensar que non vai sufrir. Non pode pensar... Non temos que facer as cousas como nos ensina este sistema, que é un xeito contratual, de eu fago isto a cambio de... Non. Ti tens que facer isto, porque non contemplas vivir de outra maneira. Porque prefires... Porque o que non contemplas é convertirte nunha desas persoas que ve determinadas imaxes e sigue comendo. Entón, igual que digo sempre que a loita feminista, eu non a levo a cabo por min, porque eu non vou vivir a liberdade, non vou vivir a igualdade de xénero, non a vou vivir, nin eu, nin as miñas fillas se tivese, nin as miñas netas. Eu teño que traballar día a día e que o que a mí me encha sexa a idea de que algún día, dentro de 200 ou 300 anos, naza unha nena que non teña que pagar o que eu paguei. Pero eu non podo traballar para min, non podo loitar para min. O que ten que entender a xente é que a loite é algo que se fai altruistamente, que ti, cando te comportas de determinada maneira, non é para disfrutar certas retribucións. Eso é un concepto capitalista e é en contra do que estamos falando. Estamos movéndonos no terreo non da economía emocional, que parece que é iso, ¿no? Porque o capitalismo trascende até o emocional. Tú me das, yo te doy porque tú me das, non? Eu douche porque non contemplo ser de outra maneira. Porque se non son desta maneira, consideraríame mala persoa e entón non dormiría. É moi simple, non hai máis. Entón, é difícil, vanse dar pau pelo. Sí, pero tamén... Sabes o que cheguei? Eu vou che dir unha cousa. Eu non lle caerei ben a 3 millóns. Como lle cae ben moita xente. Pero se lle cae ben a 1000, e me queren eses 1000, quérenme a min. A que eu son de verdade, sabendo todo o que son, todo o que penso, todo o que sinto. E hai moitas personas que lle caen ben a 1 millón, pero porque non saben quen é. Sabes? E hai unha que teño neste último que di, eu ben sei quen son os meus. E a mí, miña nai, conoce perfectamente, os meus colegas coñecenme perfectamente. Quer dicir, eu son eu, tío. E eu, se, dixo a xente, non queiras que queiran a unha imaxe cobarde de ti. Quere que te queiran a ti, que te amen a ti. Todos temos fraquezas, todos temos debilidades, todos temos defectos. Eu teño un puto millón. Pero que ti tamén, e todos os que nos están escritando tamén. Entón, o que lles diría, atrévete a ser ti mesmo, tío, de verdad. O que, igual o que ganas é menos, pero é verdad. E vives na mentira. Eu prefiro que... Prefiro ter un paxaro que un cabro de 1000 paxaros. Porque un cabro de 1000 paxaros non son ningún paxaro. É un cabro de 1000 paxaros. É unha imaxe. Entendes? Entón, quédate con paxaro. Que é un, pero ven voar, é moi bonito, e pola mañan canta. Non queiras un cabro, tío, que non vale para nada, é unha fotocopia. Xa levamos levar xa 2 horas de entrevista, era pois xa finalizando. Nada, agradecerche que te prestaras nesta tardiña para compartir os teus pensamentos con toda a xente que nos estivo vendo, que foi sorprendente porque se mantivo a xente, decir, que a xente estivo aí atenta a todo o que decías, e iso a min, cando ese contador sempre medra e se mantén, porque hai xente interesada aí atrás que está escoitando con ganas, facer isto ten esa lógica, non? De que a xente estea ben e que o estea desfrutando. No, que é moi importante o que estás facendo, que eu tamén te agradezo un montón, porque é moi importante a presenza da lingua nas redes, a presenza da realidade cultural en xeral, da galega e de calquera, da realidade cultural. E eu que son moi, joder, super desastre para todos estes rollos, que non sei ni como se facía, pero que eu estou para cando ti queiras, vas a facer Esto é outra cousa. E moitísimas gracias a ti por a tua iniciativa, que é super importante, porque se ti non me ofreceses isto, eu non falaría, porque non se me dá por isto. Son a señora. Pedíano antes dicían, "Sés máis directos teus", en plan, querían que ti colleras e fixeras o directo ti. Pero, Carlos, facemos un programa. Eu cando que o teu Berto Romero.
Eu non teño a, como se diría, no, eu teño que ser un Sancho Panza. Pa o digital non teño eu este valor de líder. Son colaboradora. A ver, o que ten que pedir a xente é Carlos, fai un programa semanal e ten colaboradores. Haces. Pois entón eu son unha das túas colaboradoras. Queda aquí dito. Queda aquí dito. Pois pues, eu apunto, eh? O que faite un programa unha semana. Mira ti, faite un programa unha semana e entro eu. Dillo a Chicho tamén. Hostia, pues no, hostia, que me están dando moitas ideas, es. Tambén che quería confesar unha pero cousa. Pero non pones gusanos, eh? Gusanos deses que cantan en galego e despois non botan unha palabra en galego debaixo do escenario nin que lle den 5 pesos, porque daquela non participo. A punto tamén. Ahora, se posa a Chicho, a Xavier, ou este, a Xugueros, ese eu participo. Tal vez si quería comentar unha cousa, e comento xa ao final, así a... o cabrón, de... Eu a ti, bueno, coñecímonos hai 5 anos, a mí a primeira noite que pasei en Barcelona, cando me incluí no Clube da Diáspora, fui ir a un concerto teu, en Barcelona. E acórdome que despois do concerto, uns cantos, reunímonos contigo para tomar unhas cervexas, salía ao lado, e eu fixenche unha pregunta estúpida, pero estúpida. E creo que ti por educación non me chamaches idiota nin parvo porque non era o momento, non me coñecías. Pero cando che propuxen facer o directo, dixen, me cago na mar, en plan, é que eu vou a coller, vou a decir unha pregunta, o que é esa, e vai me mandar un zasca diante de todo o mundo, e no, iba con ese que foi, medo. Que foi que dixetes? Que foi que dixetes? Venga, resárcete, resárcete. Aquí en directo, resárcete. No, o que che dixen é que dixerache algo como que ti, aínda que puxeras calquera cousa nalunha rede social, o ibas a petar. E ti e contestarasme como que eso era unha estupidez. O que importa non é colocar calquera cousa. É dicir, o que conteu contigo, se che... No, pero é moi interesante isto que dís. É moi interesante isto que comentas. Primeiro, que te louva dicir iso, porque todos facemos tonterías. Que non foi tontería, porque eu ni me acordaba, pero o guai é que o digas que o digas e que por un lado te quedes tranquilo e que por outro que eu ni me acordaba. O caso é moi interesante porque, espera que agora, porque hai un rollo que hai que sempre como Trotsky, sabes? A revolución ten que ser permanente. Logo de unha baixar a garda e cando ti empezas a falar, hai moita peña, a peña palmeira profesional, eh? E como, e tío, que non pode ser creer, o sea, a xente aplaude por inercia moitas veces. Entón van a un concerto e aplauden porque lles dá vergonza non aplaudir. Entón, ti tamén tens que ser consciente de que ti non te podes alimentar, e aí é onde o que falábamos antes, dos aplausos. Ti podes agradecelos, pero non podes nin buscalos, nin alimentalos. Os aplausos, en primeira instancia, os primeiros aplausos provenen dunha preparación. Por lo tanto, hai que cuidar esa preparación e non buscar o aplauso fácil. Pero para iso hai que ser humilde e saber que somos unha mierda, somos cajallóns, Podemos poner a García, somos cajallóns. E sería a grande verdade de todo o mundo, porque esa camiseta podería dar todo o mundo. Ti és un cajallón, eu sou outro cajallón. Podemos ser cajallóns máis lidos ou menos lidos. Non se trata todo de ler, non? Senón hai xente sabia. Eu sempre digo que o importante é escoitar. Cos ollos ou cos ouvidos. Cos ollos ou cos ouvidos, pero escoitar, non? Para non encerrarse en ti mesmo. Entón, é certo que eu podo chegar ao escenario e facer unha puta mierda que me aplauden e fai, pero eu é moita outra xente. A diferencia é que a mí non me vale. A mí non me vale. Porque se eu sei que eu fixe mal, disgústome. Entón, O complicado desta profesión é non facerse un jockey do prestixio social, de los likes, do outro. A vida real non é esa. A vida real sigue sendo a que tens na túa casa. Entón, que fixen eu, por exemplo, para este decíamos Xavier Díaz non hai moito. Xavier Díaz foi profesor meu cando era rapaciña de baile, dos 17 anos, foi profesor meu. E sabes o que me dixo? Dixome, outro día, dixome, se houve unha cousa que ti sempre fixeches moi ben.
e a ti nunca te mesturaches con ninguén. Mira, eu neste tempo levo 7 discos. Sigo andando coas mesmas persoas, saindo coas mesmas persoas. Vou aquí ao pozo, ao bar de Manolito, un saludo para Manolito se me está vendo, a xogar o futbolín e a facer un autodefinido, bebendo cerveza os sábados. Cando non estou tocando, estou con meus colegas de sempre, moitos dos meus colegas son desde os 3 anos, que bailábamos xuntos, que tocábamos xuntos, que íbamos ao instituto xuntos. Sigo tendo os mesmos amigos, quitando 3 colegas que fixen, porque é o meu técnico e os meus compañeros de banda e tal. Eu nunca, eu non son amiga da xente da música. Podo admirar a uns, outros poden me dar asco, outros son indiferentes, pero o importante é que eu sigo sendo eu, e sigo tendo a miña vida. E iso axuda moito para non despistarse. Porque despois aparecen actitudes corporativistas que eu detesto. A mí, por exemplo, cando me ven un músico e me di, por fin nos coñecemos, eu creo que eu teño que coñecer a ti. Eso é clasista. Por que eu teño que coñecer a un señor que toca un instrumento que o mellor pensa cero como a mí? Eu teño que coñecer ao señor que está ao meu veciño, ao señor que me fai a obra agora que me puxo o tellado outra vez a casa, a miña irmã, a súa compañera de traballo. Son unha persoa normal. Non somos unha élite. Non somos unha élite. E se formas parte dunha élite ética, formas parte con moitas outras persoas que non tocan instrumentos. Por exemplo, a persoas que baixan a minuta, abogados que baixan a minuta para defender presos políticos. Son moito máis compañeiros que a min que esos señores que tocan la pandereta ou la guitarra. Explícome. Entón, non ando nese mundo. Teño amigos abogados, xardiñeiros, médicos, que teñen un supermercado, que teñen un bar. O que os une a todos, o que eu considero máis importante, que son boas persoas, que non son egoístas. Eses son os meus compañeiros, que sufren as desigualdades, que sufren as injustizas. Que máis, o sea, eu te crees que son compañeira de Rosian Re? Que teño que ver con esa señora? Cero patatero. Entendes o que te quero dicir? Entón, eu sinto-me moi incómoda en xeral no mundo da música, dos músicos, sinto-me moi incómoda, porque ademais, por exemplo, eu son unha muller e hai moito machismo no mundo da música. E, tío, estou farta de ir a escenarios e que a min non me... vou a escenarios moitísimas veces onde a única muller que é son eu. No backstage. E ven un fulano de turno e fálame como se fora unha periquita. Entón eu estou desexando tocar e marchar, amigo. Tocar e marchar pa a miña casa, cos meus colegas xogar o futbolín ali, emborrachándome, entón, o que se quer dicir? É vivir a vida. Vivir a vida, porque, vou dicir unha cousa, pa escribir cancións, hai que vivir a vida. Senón, que hostia falas? Sabes, cando me dí, por que a xente, ti por que a xente crees que se identifica cas túas cancións? Digo, sabes por qué? Porque eu son xente, joder. Eu son xente. Que te vou contar? Que me enamoro, que me desenamoro como a ti, que estou triste, que estou ansiosa, que estou enfadada, que estou frustrada, que estou insatisfeita, que estou eufórica, que estou alegre, que estou vacilona, como a ti. Igual que a ti. Como non vas a sentir igual que a mí, se todos somos iguais? Então eu prefiro ser un cajallón, que entenden os demais cajallóns, que impostar, sabes? Unha pertenza a unha élite, que sabes o que te dixo? Que non hai tal, né? Que non hai tal, que moitas veces os que máis se van de tal son os que, se escoitar a xente falar, daríles unha vergonza da polla. O sea, así te tal xo dixo, da hostia. Non hai historia, tío. Somos, por iso agora cando dixen, non, que tal isto? Pois igual que os demais, tío. Igual. Que a xente non morra, que a xente que non morra nos avós, que a xente non teña que enterrar o seu abuelo sin poder ir ao seu tal, que... Que é que te dixa? Casi, vou te dicir unha cousa, falar das miñas cancións pareceme bujar, tío. Bueno, creo que falamos de todo menos dos teus temas, eh? É que ademais, sabes o que? Que os meus temas son estos.
Se os meus temas son todo isto, tío. Se eu non canto un carallo, é desafino que flipas. O rollo é o que che conto, tío. Atrevernos, tío, a ser, atrevernos a dicer o que somos, a dicir o que sentimos. Se todos somos iguales, se todos temos... O que acabas de facer, tío, acabo de facer moita gracia, porque sentimos recoñecida. Joder, cantas veces nós non temos unha salida ou tal, que non me acordo, pero que tens unha saída que tal que custa vergonzas e cada vez que pensas diste, ai... Non che pasa eso, moitas veces. A mí tamén. Demasiadas, demasiadas. Claro, a mí tamén, non pasa nada. Porque non somos perfectos. A mí, se me dís, Cés, que te gustaría ser, a resposta sería claramente perfecta. Pero non o son. Non o son. Que va, non o son. Sabes? Entón, o interesante é recoñecer as túas fraquezas e intentar, bueno, pues pouco a pouco superalas, pouco a pouco, bueno, irte facendo máis forte, e iso. Pero toda esa onda que hai de dentro do mundo da música, non de cool, de impostura, de wannabe, de poses e de todo eso. Non me interesa porque tampouco foi o que consumín. Sabes? Eu consumín xente moi moi normal e xente que morriu por sentirse parte do povo e por falar polo povo. Pero non falaban polo povo porque se considerasen líderes do povo, senón porque eran povo. O sea, eu sempre digo, mira, tío, cando miña abuela enferma en 2005, miña abuela era miña nai, non? Porque eu críeme con ela. Miña abuela cando enfermou en 2005, que tivo un condrosarcoma na base do cráneo aquí, acabou con toda esta área cerrada, e necrosada, porque tardaron en facerlle unha resonancia magnética 2 meses, porque en todo o complexo hospitalario da Coruña, nunha provincia que ten centos de miles de habitantes, había unha máquina de resonancia magnética. Ti crees que nos tributamos como para que os procesos oncolóxicos a miles e a centos que hai neste estado teñan esa mierda de precariedade? Non estamos falando da pandemia, estamos falando de 2005. E miña abuela perdiu a movilidade do lado dereito da cara porque los señores se comen a nosa saúde e a nosa vida. E isto non é ser cantautora, é ser persoa. É que eu son unha cidadá. A mí morre máis xente igual que aos demais. Entende? Entón, miña aboa tiña a boca podrida. Porque los narcos se comen o que eu xenero en vez de que túa nai se cure ou a miña nai se cure. Non hai máis. Non hai máis. Non hai glamour, non hai brilli-brilli. Neste discurso hai realidade. E cando tocas tema vos, a min toca moi duro. Doi. Moi. A mí tamén me doi. A mí tamén me doi. Así que pensemos neles. Vamos a rematar con algo bonito. Pensemos neles. Sí. E pensemos, sobre todo, o interesante creo que podemos dicir que iniciativas como a túa, ou que eu agora mesmo, non me dou mérito para tal, que eu estexa falando de verdade. Porque isto é xornalismo de verdade. Se estás me preguntando, estou xa respostando. A verdade. Non o que eu considero que debo de decir para que o Mato Grosso me aplauda. Eu estou xa respostando a verdade. Bonita, menos bonita, a verdade. Entón, intentemos facer iso. Teñamos un pouco de rabia ao silencio. Que decía Atahualpa Yupanqui. Entendes? Entendamos que a política se traduce en vidas, tradúcese no cotián. E entendamos que é necesario unha conciencia, un interese por aprender e, sobre todo, un posicionamento público. E unha responsabilidade a hora de ir a votar, a hora de decidir. Que se pode ir de jarimbas, que se pode vivir feliz, que se pode ver fútbol, que se pode tal... dedicámosle un pouco de tempo a isto e que cada vez que nos enfrentemos a unha discusión, cada vez que nun momento determinado teñamos pudor a defender os nosos argumentos, pensemos en todo isto, nos avós, no outro, no da moto, entendes? E que poñamos nunha balanza e nos dijamos a nos mesmos, teño que falar, porque se non falo non me podo queixar despois. Eso é o único que eu creo que debemos sacar en limpo. E a min, como música, no ámbito máis frívolo, máis
artístico. A ti, na música que marcou a na música e nas artes en xeral, que marcou a diferencia foi sempre quen se atreviu a ser. Quen se atreviu a ser con máis ou menos calidade técnica, desde Janis Joplin ou os Clash até Bach. ¿No? Ou Mozart. Entón, atrevámonos a ser, tío, porque é mellor vivir e aceptar as consecuencias que vagar polo mundo, tío. Bajar polo mundo así, tío, e deixar que nos que agora se está traducindo en morte, esa é a desgracia. Pero sobre todo iso, tío, que e ademais unha cousa, que quero trasladar unha mensaxe alegre, que non pasa nada, tío, que non pasa nada. Que digas o que pensas, joder, que te van a odiar, que te van a decir. A mí, mira, a mí chamaronme de todo, engendro. O meu insulto favorito que me dixeron unha vez foi modernita notaria. Un mogollón de insultos, desde hija de puta hasta fea, chunga, non sei que. Ladran Sancho, luego cabalgamos. Que non pasa nada, tíos. Quides seguir tendo os mesmos amigos, as mesmas amigas, a mesma familia. E quides ir pa cama, deitarvos na vosa almofada limpiña e descansar. Pues sí, pues sí. É unha boa mensaxe para todas e todos. De ser nos mesmos, creo, de fazer o que nos gusta, sobre todo, sen medo a repercusións. Pois moitísimas grazas, obrigadísimo, en serio, por compartir todo este rato con nós. Eu marcho reflexionando, é dicir, que estiven ouvindo, estiven empapándome, ora reflexionarei, esa toparei alguén a quen dicirlle tamén as miñas opinións. Iso. Un millón de gracias por eso, por compartir todo este rato con nosotros. A ti, creo que siempre estás muy agradecida. Un millón a ti, gracias por esforzarte de ti, a todas las personas que me aguantaron, y pésate otro programa. Cabilo, cabilo. Proponería también a Chicho. Si Chicho pues... está, eu xa te dijo que sí. Es que voy a decir que sí, es que saberás. Pues entón, pues... eu creo que Chicho e eu deberíamos ser colaboradores xuntos. O sea, que a nosa sección debería ser conxunta. Eu deixo aí. Porque aparte temos un aire, físicamente temos un aire. Quedamos ben físicamente. De física. Pero, darei unha volta. Non sei se isto realmente vai acabar en un porto, en un bo porto. Eu darei unha volta. Se sai algo... En serio, que aí hai materia prima, Hostia, estaría genial. Pero serio. Tens que poñerte elegante para non cambiar no. Ni nada. O sea, tens que comprar unha americana, un rollo bueno, aí, tal, a túa taza, como late show, E eu, claro. Non valo para ser pingüino, que obligaron a selo durante unha época, sabes, si... Pingüino, tío, ponte unha chaqueta de cosaco. Hostia. Un rollo guerriller, un rollo FARC. Hostia. De ese otro toque, Programa xa, diu. Claro que sí. Sabes que o único sitio onde emiten en galego e non lo deberían comprar, non nos lo van a comprar, ¿verdad? Imos ter que improvisarnos. Pero a historia nos absolverá, Carlos. Que va. Mira Van Gogh. Cantas personas tiveron éxito, pero nunca serán Van Gogh. E o mellor nós, dentro de 200 anos, venos todo o mundo, tío. E levan camisetas nosas. Coño, podemos chamar o programa. Bueno, é o teu programa. Tens que pensar. Péxalle unha volta. Pues en serio. Igual nos ayuda, tío, despois, como a xiración nos. Ya, tío, hai que pensar. E no de pensar, é xuro, xo. E no de pensar. Se sai algo de aquí, a xente vai estar ahora mismo de testigo. Carlos, asume a túa responsabilidade. Se non sabe por que ti non queres. Porque xa tes dos dous músicos máis atractivos do país, que somos Ortiga e eu, a nosa declaración en directo de que imos ser colaboradores, tío, ou seja, se non o pasa porque non queres gratis, que ninguén se está pedindo pasta. Pois apuntado queda, xa me van a cortar outra vez, o Zácaro vai cortar o directo. Obrigadísimo outra vez de novo, en serio, por darnos esta lección. Eres mestra, ainda que non o penses. A toda a xente que estivo aquí con nós, pues tamén un millón de grazas por compartir o seu tempo con nós.
E nada, Pero un bico enorme que démonos no todo. episodio piloto, no episodio piloto. Vale, eu prometo que penso algo. Iso, que todos hayamos ben desta que nos tocou vivir.